vamos a viaxar de todas formas, vale? Como vamos a viaxar? Con nosa cabeza, coa de todos, vale? Vamos a facer un viaxe conxunto. Mirade, cada un de vos ten unhas follas por aquí, ¿sí? Vou a coller un segundo as túas. Ben, collemos estas dúas, ¿sí? E lles damos a volta. Esta e esta, ¿no? Sí. Pasando por Xerusalén, ata chegar a Alexandría e tamén viaxou a Egipto. Como sabemos que pasou por todos estes sitios? Porque ela, cando estaba facendo esta viaxe, levaba un pequeno libriño, un pequeno caderno, e aí foi escribindo todas as súas experiencias, todo o que lle acontecía, como unha especie de diario. Algún de vos escribe algún diario ou algunha cousa que lle pasa durante o día? Sí? Pois a xeria igual, pero, claro, foi un libro moi grande, de moitos. Círculo, a liña que queirades, a que vos queirades, vale? Estupendo. Facemos unha liña, sí? Ben, se todos a temos feita, agora vos propoño o primeiro reto desta viaxe. Mirade, como vos terra de Galicia, na época dos romanos, que chaman a Galicia, sae de Galaecia, chega a Francia, pasa por Italia, e cando chega a Italia, aquí ao pasar Venecia, baixa un pouquiño e se atopa co mar Adriático. E ten que facer todo este traxecto en que? En barco. En barco, non? Pois eu vos propoño o primeiro reto, que con estas pezas adhesivas que temos aquí, con estas pegatinas, ¿sí? Que deseñemos un barco para a Xeria. O que queirades, vale? Temos triángulos. Fantástico. Moitas gracias, Breixo. Ben, vos vou a dar este pequeno poemiña e o que vamos a facer é o seguinte, vale? Coñecíades este poema de Rosalía? Sí. Nos sonaba a casi todos? Papá. Sí, Papá sabe. É un dos máis coñecidos de Rosalía. O vamos a pegar na seguinte forma, vale? O vamos a pegar aquí debaixo, sí? O bordón, e o vamos a pegar aí debaixo, vale? Si queredes podedes recortar esta material para a Filomena. El Filomena, sí, vamos a marcarlo. Filomena deixa. Filomena Dato. Vamos a saber un pouquinho máis de Filomena agora. Algún de vos escoitar as falas de Filomena Dato antes de hoxe? Non? Pois é a nosa seguinte compañera de viaxe. Bueno, está feito yo. E todos estes personaxes vivían en un pazo, vale? Sabemos o que é un pazo? No? Deixa. Ti sabes, Breixo? É como unha especie de casa do concello, algo así. Non, un pazo, algún pazo puidose convertir en casa do concello, é certo, pero non todos os pazos son casas do concello. Explícome, un pazo, para decir así dunha forma moi sencilla, é unha casa grande, vale? Se o traducimos ao castelán, podría ser como unha especie de palacio, vale? Ela, sabedes que, inda que a súa familia vivía en Lugo cando ela naceu, en Sarria, despois moi cedo, cando era unha nena, se mudaron aquí a Vigo. Se mudaron a Sárdoma. Iba ao cole a Sárdoma e se mudaron a unha casa que estaba un pouquiño máis arriba, a un edificio que estaba un pouquiño máis arriba. Ui, o vamos a ver agora, vale? Ela estudiaba na clase escola. Sabe a verdade, porque o seu pai daba clases ali. No colegio. Ella lo vamos a usar esta, o pegamos. Igual estamos lendo un libro, nos. Sí, un libro de ela. Moita bola. Me encantan ese libro. Estamos mostrando, Breixo. Eso é a túa vida. Vamos a usar este, vale? Sí. Eu simplemente, cando as que comencía, eu simplemente vos vou a repartir unha cousa máis, vale? A reparto e despois a reparto mentre terminades, vale? E despois imos con ela. Moi ben.
a poner una pequeña proyecto de muñeco. Todos pasajes, qué pena. Puedes jugar fútbol. Como? Puedes jugar Aquí, gracias. Vale, o único que vamos a necesitar agora son as nosas 6 compañeras de viaxe e estas 3 caixas que vos acabo de repartir, vale? O resto